Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información. Hoxe, venres día 20 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén se o queren en internet, en rtvcerceda.com. Imos a comenzar falándolles de festas, porque hoxe venres hai un festival de música electrónica e mañán festas do Carmen en Queixas, de eso falaremos. Tamén da escola infantil que ten aberto plaza agora para formalizar a matrícula todos aqueles que tiveran plaza, pero tamén hoxe escoitaremos e miraremos unha reportaxe porque onte tiña lugar unha acta de replanteo para saber as obras e o comenzo das obras que se van a levar a cabo para a ampliación da guardería. Falaremos tamén do programa Bos Días Cole e a recollida de plástico agrícola que vai a ser o mes que ven de novo, das axudas á escolarización, dos campamentos de verán que aínda teñen prazas en algunhas quendas, do programa Verán Saudable o que se poden sumar, así como o campamento digital de informática. Lembramos que a ITV de Maquinaria Agrícola estará no mes que ven na Silva e xa en canto tempo para mañán seguiremos con tempo, en este caso temperaturas máis que agradables, tirando altas, pero presencia de nubes e algunhas brétemas que entrarán pola tarde. Comenzamos a crónica da xornada falandolles de festas. Hoxe, os que nos sigan informativo do mediodía, incluso no informativo da noite, están a tempo a sumarse ao Festival de Música Electrónica Aqualán Festival, que terá lugar hoxe no Xardín Botánico, no recinto verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico en concreto, un festival de música electrónica na que reunirán a destacados DJs do panorama musical. Van a estar Alabama Ice, Grove Amigos, Dream Dancers, Roquino, Vermu, Telmo Brea ou Unai. A entrada é gratuita e será, lembren, a partir desta tarde-noite na zona verde do Acevedo, en concreto no Xardín Botánico Aqualán Festival de Música Electrónica. E mañán sábado terá lugar as festas do Carmen en Queixas. Mañán sábado 21, festas na honra a Virxen do Carmen en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas preparou xa o seguinte cartel, donde haberá misa solemne a 1 da tarde, sesión vermú co grupo H e pola noite o grupo H e o dúo Dilema. Isto será as festas na honra ao Carmen en Queixas mañán sábado, pero tamén lles anticipamos que no mes de xullo seguirá habendo festas por Cerceda. Está a festa da tortilla en Meirama o sábado 5 de xullo e tamén estará as festas do Carmen en Cerceda. En este caso, as festas do Carmen en Cerceda van a ser os días 18, 19 e 20 do vindeiro mes de xullo. A Comisión de Festas, a partir deste luns, xa vai a pasar a recoller as axudas. Este ano, como novedade, poderase pagar con tarxeta. Tamén lles recordamos que aqueles que teñan plaza definitiva na escola infantil, que lle foi otorgada para o próximo curso escolar, teñen agora ata o día 30 deste mes de xuño para formalizar a matrícula no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa Consistorial. Se non o fan nesta data, lembren que perderán a praza que lle foi asignada, que lle foi otorgada. Unha escola infantil que nestes intres está pendente da ampliación. Precisamente o Concello, para eliminar a listaxe de espera, axudicou os traballos de ampliación das instalacións da Escola Infantil Os Pillavans, un proxecto que conta cun presuposto de 151.000 euros e que se executará nunha nova aula que estará xusto ao lado do comedor. En total serán uns 70 metros cadrados nos que se engadirán, reorganizando os espacios para favorecer o óptimo desenrolo das actividades e a ampliación de máis capacidade para evitar especialmente listaxes de espera. Na xornada de onte, ali se estuvo o alcalde de Cerceda para valorar o comenzo xa desas obras. Imos a escoitar e ver unha reportaxe dese acto de onte. Hoxe estáse facendo a ata de inicio da obra de ampliación da Escola Infantil Municipal.
que é un compromiso que tiñamos adquirido xa no mandato anterior. Sempre dixemos que cando houber os recursos necesarios e as axudas necesarias o acometaríamos. Fundamentalmente trátase de 70 metros cadrados máis que van a servir para unha aula de 2 a 3 anos na que haberá 20 nenos e nenas, co cal se amplía a escola infantil de 41 matrículas a 61 matrículas. Faise cunha aportación municipal aproximada de 103.000 euros. A Xunta, cunha subvención que solicitamos e acadamos, aporta en torno a 80.000 euros, co cal son máis de 183.000 euros a obra que neste momento se está iniciando. Hai que ter en conta tamén que dos 206.000 euros que costa máis ou menos a posta en marcha da escola infantil ano a ano, o Concello ven aportando 139.000 euros, o cal supón o 67% de toda a contía aportada. Cando contamos tamén co que aportan nais, pais e titores, estaríamos falando de máis dun 73%. Nós celebramos o feito de que no ano 23 e no ano 24 houbo máis de 30 nacementos ao longo do territorio municipal. Iso foi algo que non se viña dando en anos anteriores e que hai que celebrar, sobre todo nun curso como foi anteriormente o 2024-2025, que perdiu de matrículas de alumnado nos colexios públicos en toda Galicia máis de 3.000, no cal se pecharon 6 colexios, o cal marca ben ás claras que hai un problema, que hai unha crise na natalidade en toda Galicia que aquí non se está dando, porque mantiveronse os números de matrículas nos colexios públicos e hai unha necesidade moi flagrante de ampliación da propia escola infantil, que é o que aquí vemos a facer. Obviamente, eso dase por motivos moi variables, por distintas circunstancias, pero está claro tamén que a aposta que facemos dentro do Concello en ter un bo servicio de bos días cole, en ter unhas boas actividades culturais e deportivas, en axudar co material escolar, en estar aí ao lado da xente e ao lado dos colexios públicos en todo o que precisan, e tamén no mantemento que antes facía referencia desta escola infantil municipal, favorece esa tendencia. Seguiremos apostando polo futuro e, desde logo, o futuro tamén se escribe dende a educación e dende a conciliación, que son dous apartados moi importantes que nós sempre tratamos de reforzar na medida do posible. Cambiamos de tema, agora falamosles, en este caso vamos a avanzar no informativo con o programa Bos Días Cole. Seguimos con tema escolar, porque o programa Bos Días Cole, ese programa de conciliación da vida familiar e laboral que o Concello de Cerceda organiza dende xa fai varios anos para que nenos e nenas podan ir ao colexo antes do horario lectivo e estar atendido por monitores, pois o programa Bos Días Cole ten aberto agora o plazo para solicitudes para o próximo curso escolar 2025-2026. Este programa, o Bos Días Cole, se leva adiante no colexo de Cerceda e no da Silva. No colexo de Cerceda, no cruce, será de 7:30 da mañán ata as 9:30 e na Silva tamén será de 7:30 ata as 8:45. Durante ese tempo teñen servicio de monitores e incluso almorzo. O plazo para solicitalo remata o 11 de xullo. Poden facer a reserva por sede electrónica ou no rexistro do Concello, na planta baixa. Se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. Falamosles da recollida de plástico agrícola porque o próximo luns 14 do vindeiro mes de xullo se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida é o seguinte. Primeiro, os interesados deben chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller e os datos de punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga, con grúa, e tamén o plástico debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Voltamos ás axudas que o Concello de Cerceda outorga, en este caso a escolarización, libros de texto e vestuario básico. O Concello convocou as axudas municipais para a escolarización de cara ao próximo curso. Foron publicadas as bases que rexirán esta convocatoria municipal. Poden consultala na página web do Concello. O plazo de solicitudes destas axudas vai a rematar o 1 do vindeiro mes de xullo. 1 de xullo será o último día para poder solicitalo. Subvenciónanse gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou de vestuario básico
Para máis información tamén poden contactar co Departamento de Servicios Sociais que está na terceira planta do Concello ou por teléfono no 981 68 60 68. Quedan prazas aínda para o campamento de verán. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, unha que comeza o 23 de xuño e a última das 4 que se ofertan será o 5 de agosto ata o 19 de agosto. O horario destas quendas é de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres agás os festivos, pero existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Precio por quenda, 50 euros. Para irmán na mesma quenda, 30 euros. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañá. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva será no local social e no colexio. Como decimos, aínda queda algunha praza libre, se alguén quere sumarse pode facelo na planta baixa, no rexistro na Casa do Concello. Tamén se está levando a cabo, dende a semana pasada, a actividade Verán Saudable, que xa se leva adiante dende fai varios anos, e que van a ser martes e xoves, está sendo martes e xoves, de 8 a 9 na zona verde do Acevedo, Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. En este caso vai a estar activa esta actividade, vale a redundancia, ata o 4 de setembro. Ata o 4 de setembro se poderá facer o Verán Saudable. É para adultos maiores de 18 anos, e se alguén quere sumarse, pode facelo. Fanse actividades como zumba, aquallín, xinesa de mantenimento, andainas ou xogos tradicionais. Poden anotarse no rexistro do Concello, ou na planta baixa ou pola sede electrónica. O precio é de 13 euros o mes para os adultos ata 65 anos e a partir de 65 anos o precio é de 9 euros o mes. Tamén se leva adiante un campamento digital. O Aula CEMIT de Cerceda organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano contan con 2 edicións, unha para nenos e nenas de 9 a 11 anos e outra para 12 e 13 anos. É unha actividade gratuita, pero as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas por teléfono no 881 02 51 31, 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. E tamén lles falamos da ITV de maquinaria agrícola. Van a estar na Silva, no campo da Feira da Silva, do 24 ao 31 do vindeiro mes de xullo, así que se vostede está pendente a pasar a ITV da SEO a maquinaria agrícola, que sepa que pode facelo na Silva, no campo da feira. Estarán pola mañán de 9 a 1:30 e polas tardes de 3:15 a 6. Lembrando que o primeiro día, o 24, só estarán pola mañán e o último día, o 31, tamén só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. Xa rematamos co tempo. Mañán sábado Galicia queda nunha zona intermedia de novo entre o anticiclón situado ao leste das illas británicas ou a borrasca atlántica. Esta configuración deixa un réximen de ventos de componente oeste que fará que comencemos o día con ceos cubertos con humidade, especialmente en toda a franxa costeira. Cuanto máis o interior de Galicia, os ceos estarán máis despexados. A partir do mediodía van a predominar as nubes altas. En canto ás temperaturas, sufrirán un descenso en xeral e o vento soprará frouxo de componente oeste, virando a componente norte co avance da tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Leiris e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.